Nada, cando ti queiras. Non hai máis non guardaban jarda cas que nos dan pola televisión. Como serán as barricadas da dignidade al segla XXI? Non pasarán as nosas aulas. Aquí hai un colexio electoral que en democracia vai vos dar a lesión. Eu nunca vi un pobo en pé, senón cando berrase nunca máis. Quedaron fotos das encrobas e na memoria o Frente Popular. Son irmandiñas da Fusqueña, tataravos dun mártir de Carral. A dignidade desta terra volverá. Se algunha vez vin barricadas, foi 1 de outubro na televisión. 1000 barricadas de miradas, 155 represións contra o poder. Poden nada, cando se adxetivou de popular, xa se activou a madrugada de mañán. Ya que abril 74 sempre me emocionou esa canción, que di cuando añeme el combate, falámonos de outra revolución. Lonxe do tempo, amai no espazo, pero metida en cada corazón. Pra quen souber que o ser humano sermón. Ya que abril 74, 3 meses antes soanen que nací, que foi un 14 de xullo, tras revolución que nunca vi. Pela revolución dos cravos, sei para sempre que sempre a venir outubrar. Ai que tremoli l'enemic